¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer acompañarles. Bienvenidos. En portada, en Telemiño, como todos los días, miércoles, a las puertas de un gigantesco fin de semana del ciclo festivo, para quienes tengan la posibilidad de disfrutarlo. Aquí estamos también para comentar algo de la actualidad, que sigue teniendo titulares muy importantes, muy interesantes y golosos para opinar sobre ellos. Han venido al plato de Telemiño a hacer eso, precisamente a exponer su punto de vista sobre la actualidad. Lalo Pavón, ¿cómo estás, Lalo? Muy buenas. Muy buenas. Saludo también a Manuel Herminio Iglesias. Hola, Manolo. Hola. Y aquí a mi lado a Julio Álvarez. Hola, Julio, ¿cómo estás? Un placer, muy bien. Encantado. Lectura de los titulares. El primero de ellos, con claro acento político. Baltar allana el camino a Rueda para suceder a Feijóo en Xunta y Pepe de Gam, dice ese titular. En el subtítulo, el presidente del partido en Ourense y el del gobierno autonómico llegaron a un acuerdo que facilitará una lista de consenso para el relevo en el Congreso de los Populares en mayo. Al lado de todos estos textos, una pequeña fotografía de archivo con Baltar y Rueda en un acto conjunto. Ahí está, como decimos, a la derecha de sus pantallas y al lado de ese titular, la pequeña instantánea a la que nos referíamos. La información más importante, la foto más importante de la portada es la que viene a continuación y tiene que ver con el despunte turístico. Ourense consigue atraer al turismo. Dice ese titular: llegados en tren, en autobuses o en coches particulares, la presencia de turistas en Ourense se intensifica y promete la Semana Santa que tanto echaban de menos hosteleros y hoteleros. Desde hoy al viernes, por ejemplo, saldrán 21 trenes de Madrid con destino a Ourense con el aforo ya completo. Más temas en la primera. Miramos al problema de Ucrania, con Putin negando crímenes de guerra y dice que el Donbass es su objetivo. Mientras tanto, Zelensky acusa a los rusos de torturar a niños, incluso bebés. ¡Qué barbaridad! En el apartado más noticias, en primer lugar, la única oferta por el mercado de Aponte incumple varios requisitos. Empresarios del Bierzo se unen a los de Valdeorras para reclamar la A76. También profesores con 5 años de interinidad optarán a plaza fija sin opositar. Y por último, un tiroteo en el metro de Nueva York deja 29 heridos. En lo alto de la portada, por una parte, Día de la Atención Primaria, los médicos ourensanos atendieron 4,4 millones de consultas en el 2021. Se entiende consultas presenciales, pero también telefónicas. Resultado en la Liga de Campeones que colmará las expectativas de los madridistas, con un Real Madrid que efectivamente destrona al Chelsea y pasa a semifinales. Son los asuntos de este miércoles, día 13 de abril del 2022. Ahí está la portada y enseguida vamos a entrar en materia para comentar algunos de esos apartados que vienen ahí, pero previamente pido opinión también a nuestros comentaristas en torno a un dato que se dio a conocer esta mañana. El Instituto Nacional de Estadística pues confirmó algunos datos en relación al IPC. 9,8% de subida en el conjunto de España. El IPC provincial se sitúa en un 10,9%, con un 42% de subida en el último año en algunas cosas como la energía doméstica, gas y electricidad sobre todo. ¿Qué opinión le merece a nuestros invitados de hoy este dato? Abrimos ronda, como siempre, por Lalo Pavón. Pois é moi preocupante, porque ademais é unha cifra que hai ben poucos anos, un ano, 2, 3, 5, considerábamos privativa de América Latina. Os 2 díxitos era algo que só sucedía en América Latina e algún país de África, e aquí eso xa estaba, parece que eliminado. Bueno, pues estamos neso. E iso significa que habería que ver, eu non son un gran experto en economía, e si esta ola inflacionista é coyuntural ou estructural. Debería ser coyuntural, pero pode que leve camiño de ser estructural, e sobre todo se non se adoptan as medidas axeitadas que corten esa dinámica diabólica. Inflación igual a subida de precios igual a pérdida de poder adquisitivo ou
incremento de salarios e pensións, que esa é outra tal. Bueno, os remedios tradicionales en este tipo de situacións son axustar os salarios e as pensións para que eso non sexa unha bola que vaya crecendo, o cual significaría, ou vai a suceder, moito me temo, perda de poder adquisitivo para os sectores máis desfavorecidos. E eso, a pesar de que a normativa estatal, onte mesmo o Consello de Ministros, ou a ministra de Facenda, aseguraba que os pensionistas van a cobrar os incrementos iguales ao incremento do custe da vida. Eu me parece que esa é unha boa intención, pero se nos manteñemos nestas cifras é absolutamente imposible, porque hai que lembrar, aínda que sexan así cousas disparatadas, cada punto de incremento son alrededor de 1.500 millóns de euros. De factura de pensións. De factura de pensións ao mes. Bueno, pois... Sí. E tamén repercusións tamén sobre hipotecas... Claro, absolutamente, no. Repercusións sobre hipotecas, sobre... O resumen é que camiñamos hacia un empobrecemento xeral. O que pasa que afecta moito máis a uns que a outros. Vale. Manolo, su turno. Pois eu, que non son entendido no tema, vexo desde afora, non? E entonces vexo, diría que... Donde se ve mellor? Que a Río Revolto, ganancia de pescadores. O Río Revolto a que ven dado? Pois que hai unha guerra a nivel europeo que parece que un pouco desfixo todas as estruturas, un pouco as puxo a temblar, e entonces todo o mundo se está planteando, sobre todo neste momento, un desboque de precios en todas as cousas, que si os dos salarios siguen por detrás tamén tendrían que subir, etcétera, etcétera. É unha situación que crea bastante desacougo e que lle vexo difícil solución. E despois, un pouco entrando no que na provincia de Ourense, bueno, que é unha provincia básicamente de servicios, donde casi nada se move, donde se nos dice que estamos sempre subvencionados, o sea, que estamos, porque hai moita máis xente de, digamos, jubilada, etcétera, etcétera, ou de pensións. Bueno, pois que é unha situación malísima. Esta mañá me parece que anunciaban que en Estados Unidos tamén a inflación aumentaba 8,9 ou algo así. O sea que parece que é como se fora unha fiebre mundial do mundo occidental. Alemania un 7. Como se fora unha fiebre no mundo occidental que, buscando unha xustificación, tirou dos precios para arriba, non? Non sei, unha solución moi difícil e moi complexa, porque, por outra parte, a dereita política está planteando baixar impuestos todavía máis para non sei que. E co cual o que é o estado chamado de benestar pois pode pasar un momento malísimo que vai afectar sempre aos menos pudientes, evidentemente. E pregunto tamén a Julio. Bueno, hai factores que xa veñen de atrás. Básicamente... Moitos. Sí. O da guerra foi un escalón, pero... Sí, efectivamente. Pero hai unha situación que eu creo que non se afonda suficientemente nela, que é a dos mercados enerxéticos. Os mercados enerxéticos son os oligopolios de facto, donde a oferta de enerxía está medida e condiciona o precio final do produto. É dicir, os membros da OPEP basicamente reúnense e deciden cantos millóns de barriles de crudo fabrican ou producen e a demanda mundial vai ao son do que os produtores... Pero isto non é algo que está ocurrindo ahora, é algo que leva sucedendo desde fai décadas e que cada vez está incidindo máis na economía de todos os países porque, salvo os produtores, os demais somos dependentes desa enerxía. O curioso é que ata de agora, nin Europa, parece que agora Europa sí que se está plantexando unha estrategia global de enerxética, de donde, sí, dice que quere, claro, Alemania pero Alemania está quieta. Alemania ten un problema, a Italia tiña outro problema, se ten menos, bueno, temos un problema aí que non damos enfrontado ben. Aparte deso, está o fenómeno efectivamente da guerra, aparte deso, hai factores que aceleran esos procesos, porque hai xente que sube o precio antes de que lle suban as materias primas, é dicir, adiántase xa a subida previamente para bautizarse. E logo, polo tanto, é unha escalada difícil de parar
e donde evidentemente, se se siguen os cánones tradicionales, sempre van a perder os máis desfavorecidos en detrimento do colectivo. E respecto do que pasa na provincia de Ourense, a mí me parece que, ademais dos factores estruturais e de todo tipo que se dan no conxunto do Estado, a provincia de Ourense é unha provincia que non ten os sectores, ten sectores demasiado competitivos onde a veces traballan por debaixo dos custos ou producen por debaixo dos venden por debaixo dos a precios por debaixo dos custes de produción, e ten outros sectores que son moi pouco competitivos, moi pouco dinámicos. Eso influye en que probablemente teñamos ese factor diferencial de inflación engadida, que non ten outros territorios, porque todavía non alcanzamos o dinamismo que teñen as provincias, básicamente as provincias atlánticas. No olvides que uno de los factores que influyen muy directamente en el comportamiento de los precios, por ejemplo, son los costes de la energía, a los que tú te refieres. Evidentemente. Bueno, Ourense está siempre entre las provincias, ahora y siempre, entre las 5 o 10 primeras provincias más caras en el pago en surtidor yo combustible. del combustible. Sí. Por lo tanto, ese es un plus que también te hace diferenciarte en términos de IPC más caro que el de otras provincias. Claro, eso expresa Son falta Baleares, de competitividad. son Baleares, algunas zonas del País Vasco y Lugo y Ourense, las que siempre pagan o pagamos en surtidor el gasóleo y la gasolina más cara que una persona de Valladolid o de Cartagena, por poner dos opciones. A mí hai unha cousa que, bueno, non sei, pero Sí. ibas tú. Claro, pero hai cousas sin explicar, porque unha delas é o vencellamento do precio da electricidade á fonte máis cara. Ya. Que eso, en fin, é un disparate que aínda nadie explicou, que é europeo, non é español. Pero hai outra cousa que é o fío da guerra. A situación desbocada empezou antes da guerra, pero antes. E a subida dos carburantes empezou antes da guerra. A loucura no mes de febreiro e no mes de marzo da subida do precio dos combustibles, para calefaccións, para coches, pero para calefaccións, cada día 2, 3 céntimos ou 4 máis que o día anterior, eso era unha loucura. Bueno, pero alguén ten que explicar que pasou ou que está pasando, porque incluso ca guerra non se perdeu ni un litro de combustible. O gas está circulando desde Rusia con absoluta normalidade, os pozos petrolíferos funcionan con absoluta normalidade. É un oligopolio, Lalo. Claro, É un oligopolio que que aproveita a razón hai? conxuntura para subir os precios e generar máis beneficios. Non hai máis. Que razón hai? No, eu creo que os países da OPEP, neste caso concreto, non teñen tanto que ver, senón como as grandes compañías transformadoras e distribuidoras, non? Bueno, pero como decía antes Antonio, no de Ourense, non sei se era incluso fora de micro, aquí non se move nadie. E isto pasa igual. Era fora, pero podemos decir... Por que os países todos afectados, que son moitos, non se oye unha voz de todo isto? Pois probablemente porque esas compañías teñen moito que ver cos gobernos que están en cada país. Porque son máis poderosas que os gobernos. Vamos, a min hai unha cousa que me preocupaba, ou que me parece ahora como unha reflexión, que fai 40 anos aproximadamente tiñamos un monopolio en Galicia, que era Fenosa. Liberalizáronse, digamos que a enerxía eléctrica, non, como as gasolineras tamén se liberalizaron, e ao final de contas, alguén que me diga, mellorou o sistema ou puxose peor? Puxose peor, puxose moito máis encarecido, complicouse moito máis. Eu non acabo de entender o tema da luz eléctrica ou dos tramos horarios, todas estas historias, que ahora é máis barata, que si é máis cara, pero ao final o consumidor, hoxe por hoxe, pagamos o doble do que se pagaba hai 15 anos, o doble do recibo, o doble. No, o hai ano e medio. É unha cousa terrible. Entón, que sucede? Que posiblemente os países europeos e as zonas europeas tendrán que ir buscando de ter o máis alto consumo posible. Francia anunciaba onte de que iban a aumentar as centrales nucleares.
Bueno, en España habrá que debatir sobre ese tema, que se fai. Non, Esa é unha bella milloramos o algo non teima. cos oligopolios. Non, porque ao final chámanse por teléfono entre eles ou falan entre eles e poñen uns céntimos na gasolina, móvete pa aquí, móvete pa lá, e non, pero sigue subindo para arriba todo, non hai maneira por poñerlle un coto. Bueno, permitidme... Queda Sí, só un segundo. Sí, claro. O mercado de materias primas tamén xa desde antes da guerra, a raíz da pandemia, foi un mercado que, cando se parou a economía debido dos confinamentos, hubo un parón productivo tamén, e xa nos habían anunciado, incluso antes da elevación dos produtos enerxéticos, que a subida das materias primas iba a ser brutal e que había incluso peligro de abastecemento en determinados bens. Eso todavía provocou unha alarma maior, hubo aí movimentos á alza dos precios derivado de desaxustes na oferta da demanda e tamén explica en parte o que está pasando coa inflación. Ahora sí, vamos a la pausa para la publicidad. En un instante volvemos de nuevo. Hasta ahora, amigos. Estamos ya en la segunda parte. Nos acompaña hoy opinando de la actualidad Lalo Pavón, Manuel Herminio Iglesias y Julio Álvarez. Pregunto sobre la noticia cabecera del periódico Hoy, que tiene que ver con el futuro, con el presente político ya. Recuerdo el titular: Baltar allana el camino a Rueda para suceder a Feijóo en Xunta y Partido Popular de Galicia. Añade el subtítulo, como ven ustedes ahí, el presidente del partido en Ourense y el del gobierno autonómico llegaron a un acuerdo que facilitará una lista de consenso para el relevo en el Congreso de los Populares en mayo. Pido opinión, por lo tanto, sobre este asunto, que ya, por cierto, adelantaba el periódico ayer en su edición digital, ayer por la tarde, dando por hecho ya que Rueda será el sucesor de Feijóo. Adelante, caballero. Pois a gran novedade, eu creo que non hai novedade. Vai dimitir Feijóo como presidente da Xunta e sustituirá o Alfonso Rueda, que é vicepresidente primeiro da Xunta. Logo, bueno, todo parece que é a máis absoluta normalidade, non? E no PPDG, pois Feijóo deixa de ser presidente e vai a ser presidente o presidente da Xunta, como xa era hasta ahora e como dicen os estatutos do PPDG. Así que normalidade absoluta. É certo que había unha corriente de opinión que previa, que era partidaria de unha solución provisional para asumir a presidencia da Xunta nestas próximas eleccións, e despois un congreso para elexir presidente do partido e candidato á Xunta. Hombre, situándose na esfera ou poñéndose na piel dos dirixentes do PP, non é difícil concluir que cuanto máis removan a cousa, máis riscos corren. E logo poñer a un diputado presidente para ano e medio ou menos. No, máis. As eleccións autonómicas son no 24. Dous anos. Sí, porque foron en xullo do 20. 20, 2 anos. Bueno, pois ter 2 anos a un diputado, ao mellor incluso vicepresidente xa hoxe, gobernando o país, e despois dicirlle que se ten que ir, ao mellor con bons resultados, non? Podría ser. Decirlle que se ten que ir porque hai outro que quere ser candidato, bueno, pues é introducir un factor de tensión interna que beneficia aos rivales. Bueno, e o PP dice que é mellor ir todos xuntos pensando todos o mismo. Eu creo que lles vai a beneficiar. Si a xestión do presidente funciona. Si a xestión do presidente non funciona, non hai nada que o arregle, porque eso, quero lembrar que en 2005 había un liderado sólido, que era o de Fraga, e, en fin, unidade de destino en lo universal, fallou. Os electores de vez en cuando din que hasta aquí. Hasta aquí hemos llegado. Manolo y Julio. Bueno, vamos a ver, Feijóo dixo que a súa política era previsible.
que iba a ser algo previsible tamén na Xunta de Galicia, polo tanto, tiraron do que era previsible. O segundo de abordo vai pasar a ser primeiro. Esa é a primeira cuestión. Pero que sucede? Que cando hai 4 mandatos por detrás no que ganas por maioría absoluta, aínda que sea, moi raspado ao principio, etcétera, pero ganas por 4, os demais pasan a ser secundarios e son personas grises. E eu o que non vexo nunha provincia onde os valores provinciales teñen todavía moito peso, unha persona con carácter ou con suficiente correa para ser un líder forte en Galicia. Ben é verdad que tamén a oposición en Galicia anda pois tamén un pouco desnortada, un pouco perdida, non? De todas maneiras, vamos ver o que pasa en eses 2 anos que lle restan e, sobre todo, a primeira lectura que se vai a quitar vai ser as municipales do ano que ven. Se nas municipales do ano que ven o Partido Popular lle vai moi mal ou perde, digamos, que caché en todo o que é a comunidade autónoma, pois posiblemente o mellor eso obligue xa a remover fíos e a empezar a plantearse nun futuro algo máis en serio, non? Outro tipo de personas. Pero en principio eu vexo que Rueda a min apareceme unha persona gris. Unha persona gris que estuvo á sombra e que hasta ahora non se lle conoce ningún tipo de persona con carácter, con líder, que sea líder dun grupo e que poña paz dentro dun sitio que optaron por, digamos que, ser previsibles, achantar todo o que había, pero que non hai de momento ningún tipo de... Ou persona gris ou persona que asume o papel. Quen é o número 2 do Banco de Santander? Xa veremos. Quen é o número 2 do Banco de Santander? Quen é o número 2 de Zara? Pero espera. Eu, por exemplo, vou dicir unha cousa que o mellor non sei se coincide, pero eu vía o portavoz do Partido Popular Pedro Puy. Non, outro. Miguel Tellado. Miguel Tellado. O Tellado, secretario con moito máis carácter, con moita máis... Pero que ese era o papel. Un papel distinto, nun papel distinto. Era o papel. Sí, era papel de francotirador. Ese papel non o tiña Rueda. Pero en principio, o sale o que dice o Feijóo, que foi o que impuxo a súa lei, que é dicir, isto é previsible. Que é o previsible? Que o segundo pasa primeiro, punto. E o que vai haber, e xa veremos o que sucede dentro desta xunta, bueno, que hasta ahora, o que fai ahora, botalle as culpas ao goberno central de moitas cousas que nas que ela se mostrou inactiva totalmente. E en eso falaríamos de cando Feijóo anunciou que dixo que iba a ser o mandato do mundo rural e está todo como está. Bueno, debate que tocará en outro momento. Estamos falando de debate sucesorio. No, pero sí, pero a ver que fai en eso. Julio. Bueno, eu creo que todo apunta, a noticia é esa, non? Todo apunta que vai haber unha sucesión ordenada dentro do Partido Popular con esas luces e as sombras, coas dudas que, en todo caso, plantea. A min me plantea unha duda importante e é que, claro, Feijóo se vai a Madrid como líder do Partido Popular. O seu papel, polo tanto, xa está a ser, neste momento, máis que de presidente da Xunta, de exercer ese liderazgo no Partido Popular, un liderazgo complexo a nivel nacional. E desde ali, día sí e día non, a veces nun sentido e noutro, pois está facendo o papel de opositor ao Goberno Central, que é o que lle corresponde neste momento ao Partido Popular estatal a nivel madrileño. Pero Feijóo caracterizouse cando exerceu como presidente da Xunta de ser excesivamente sumiso cando en Madrid gobernaba o Partido Popular e excesivamente combativo co Goberno Central cando gobernaba o Partido Socialista ou unha coalición do Partido Socialista con Podemos. É dicir, vamos a ter a Feijóo combativo co Goberno Central, porque lle corresponde ese papel neste momento, hasta que haya eleccións xerais, e vamos a ter un presidente da Xunta de Galicia que vai a facer? É dicir, para min a duda vai a ser que políticas vai a desarrollar o futuro presidente do Partido Popular, que todo apunta do Partido Popular e do Goberno da Xunta, que todo apunta que será Alfonso Rueda. Nese sentido, a min creo que para Galicia é un mal negocio que o presidente da Xunta de Galicia adopte a postura de combatir si ou si se plantexe o que se plantexe co Goberno Central. Creo que iso non rinde beneficios á Comunidade Autónoma de Galicia. Pode haber discrepancias e pode que nesa discusión política pois ás veces teñas que dicir non estou de acordo nesto.
Pero o lóxico, e o que ademais é o que está establecido constitucionalmente, e é o que esperamos os cidadáns, é que o presidente da Xunta de Galicia exerza o liderazgo que se lle supón porque está administrando un capital político derivado dos votos que obtuvo nunhas eleccións e demais, para beneficio da propia comunidade. Para min vai ser a dúda. Si por un lado Feijóo vai a seguir sendo o azote do goberno central, porque corresponde ese papel, en parte, non? Pode ir a políticas pactadas que parece, ou a pactos de Estado que parece que anuncia, e si do outro lado, pois vamos a ter tamén Alfonso Rueda dándolle stop ao goberno central como si isto fora un xogo de nenos, non? Bueno, pero eso é a política, Julio. Aquí pero hai mala política. Sí, pero aquí hai historia xa para tal, en fin, regla non escrita que os gobernos autonómicos en línea co goberno central, en fin, están conformes con casi todo. Gobernos de distinto color nas comunidades autónomas con respecto ao goberno central, guerra permanente. Con matices. Hombre, Susana Díaz con Rajoy, en fin, solo lle faltaba decir el gobierno nos roba. O sea que, de feito, arrancou unha boa cantidad de millóns calificada como débeda histórica. Acordádevos? Sí. Calificada como débeda histórica, que é unha forma de calificar como a outra calquera. Porque débeda histórica tiña Galicia e ten Galicia e aínda non a cobramos hoxe. Nin con unhos, nin con outros. Ou seja que, bueno, con respecto a Galicia e a cuestión sucesoria na que estamos, é certo que Rueda xugou un papel gris ata de agora, pero é o papel que lle tocaba. Que conselleiro ten protagonismo desde que está Feijóo? Ou que conselleiro tiña protagonismo cando estaba Fraga? Ningún. Salvo Cuíña. Salvo Cuíña, porque era o secretario xeral do partido, e porque tal. E ademais había baronías entonces no PP que tiñan, bueno, unha tal. Pero todos discutindo de Lugo a Pontevedra, de Coruña a Ourense, hasta chegar onde a Fraga. Ao chegar onde a Fraga non discutía nadie. Entonces, por un lado, Fraga parecía insustituible e declarábase insustituible. Fraga pasou a historia, eu non sei se a xente ten especial lembranza da xestión de Fraga e cree que non se superou aquelo. Eu me temo que se preguntamos hoxe, poucos van a decir que tería que vir Fraga outra vez. Ou seja que igual estamos na mesma tesitura. Igual Rueda, cando teña a responsabilidade de gobernar, adopta o papel de gobernante. E, por outra parte, nos tempos de Feijóo, que conselleiro destaca? Ningún. Algús, a xente do común costalle saber o nome de... De todas maneiras, en este especie de congreso por aplaudir, non? Porque se xa vai todo pactado, vai todo arreglado, non hai nada que discutir prácticamente, non? Creo que era o momento, bueno, o Bloque non fixo máis no último que tú. No que Feijóo debía presentar o seu balance de despedida, porque me parece que non o ten nada bo. O seu balance de despedida dos seus 4 mandatos que se marcha. Sí, pero esa é outra historia. E que será moi importante o discurso que presente o sí, pero non parece, que vai ser o candidato que vai ser presidente. Cuáles son os obxectivos que se marcan? Sí, sí. A ver que se marca, se é que se marca algúns, ou simplemente vai ser unha línea continuista de decir Siguana. Sí, Manolo, pero unha cousa é a sucesión e a outra cousa é a xestión. A xestión podemos discutir que é o que está ben ou o que está mal ou o que nos gustaría ben ou o que nos gustaría mal. É o que estaba apuntando. E no das último minuto. Das adhesións así inquebrantables e tal, o Bloque fixo un congreso para a maior gloria de Ana Pontón, que ademais unhos meses antes amenazou que se podía ir para que aplaudiran máis despois. Sí, non, é verdade, totalmente. Julio. Sí, hasta este momento, todo o proceso sucesorio no Partido Popular discurriu entre bambalinas. Non? Empezan a sair, probablemente a primeira noticia de que apunta que hai xa un pacto
bastante sólido en torno á sucesión. Pero eso nos impide saber neste momento cal é o plantexamento ou os plantexamentos que teñen os aspirantes a esa sucesión, porque seguramente habría máis aspirantes que Están lonxe. Alfonso Rueda. Pero é que o propio Alfonso Rueda aínda hoxe non dixo nada. Estamos a día de hoxe estamos ante a gran incógnita de saber o sucesor de Feijóo que papel vai a querer desempeñar, que programa vai a presentar ante a ciudadanía. Pero eso chegará un momento. Claro, terá o que decir. Claro, quero decir que o que trataba de decir é que a mí me preocupa máis que si se chama Alfonso ou Juan, me preocupa que o Gallá sea un dirixente que se encarna de dignificar o goberno da Xunta de Galicia, de buscar acordos sólidos co goberno central e de, polo tanto, poñer por diante os intereses dos galegos ante os intereses do Partido Popular. Señores, tiene que quedar aquí. Felices Pascuas. Igualmente. É o que toca, non? Sí, estamos en Pascua. Felices Pascuas será todavía o sábado. Bueno, efectivamente. Pero nos vamos disfrutando ahora. Disfruta estes días, tomas así un pequeno respiro. Sí, así. Bueno, pues está ben. Pequeno, sí. Está ben. O Lalo vai estar de reflexión, de penitencia, reflexión. Tomas un pequeno respiro, Manolo? Pois algo faremos. Sí, señor. Algo faremos. E Julio? Temos un país maravilloso, hai que disfrutarlo, a montaña, o mar, a playa, pues a disfrutar a cultura e a Semana Santa. A disfrutar todos. Gracias por su atención. Gracias a Lalo, gracias a Manuel Herminio, gracias a Julio y sobre todo gracias a todos ustedes. Nos vemos a la vuelta de unos días. Será el próximo lunes. A disfrutar, amigos.